Costureiriña bonita, donde te los teus vestidos? Costureiriña bonita, donde te los teus vestidos? Teños na hucha guardados ya e silla e non para poñer os domingos. Teños na hucha guardados ya e silla e non para poñer os domingos. Costureiriña bonita, dime donde te la cama. Costureiriña bonita, dime donde te la cama. No puleiro das galiñas ya e silla e non nunha presiña de pallas. No puleiro das galiñas ya e silla e non nunha presiña de pallas. Costureiriña bonita, dime donde te lo niño. Costureiriña bonita, dime donde te lo niño. Nun carballo da illa no hai silla e non máis alto ramalliño. Nun carballo da illa no hai silla e non máis alto ramalliño. Costureiriña bonita, donde guarda los merinos. Costureiriña bonita, donde guarda los melindros. Teños na hucha guardados ya en silla e non para comer os domingos. Teños na hucha guardados ya en silla Bueno, e non hola a todas. para comer os Como sabedes, neste ano 2016, a Consellería de Igualdade decidiu homenaxear un dos oficios máis representativos do seu pobo e este ano decidiu apostar polo das costureiras, que é un oficio que tradicionalmente sempre desenrolaron as mulleres, como a vos, que este ano sodes as homenaxeadas. Así que, para coñecer un pouco mellor este oficio, se non vos importa, nos gustaría adentrarnos nel falando con vosco, coñecendo un pouquiño máis de primeira man todo o que foi a vosa experiencia durante todos estes anos traballando. Parece vos ben? Eu o primeiro de todo que quería saber era se alguén me pode definir un pouco o que é o oficio da costureira, non? Algúna de vos sería capaz? A primeira que se arrinque, veña unha valente. Marina, eu que facía unha costureira? Pois unha costureira desde que empezaba a ir a aprender polas casas coa profesora, pois se poníanos polas casas a facer hojales, a hilvanar, a sobrilar e todas esas cousas. Unha anécdota que é un pouco tal. Eu cando fun que miña nai me mandou a coser, aos 2 días dixen, mamá, eu non vou máis a coser. E logo, porque pensando, arde mo cu. Despois, seguín. Estuve hasta os 16 anos, empecé eu a coser xa polas casas, eu sola. Vivíamos na Graña, e eu desde a Graña iba coa máquina na cabeza hasta Meiro, hasta Portela, hasta Pitise, e todo por aí, con 16 anos. E que se facía? De todo. Se cosía, se facían traxes, De roupa... todo, de todo. Polas casas facíase de todo. Remendos, que era o máis que se facía. Remendos, roupa interior, de home, de muller, de todo. Porque había que facer desde a primeira prenda hasta a última. Era así a vida. E como se aprendía? Quen ensinaba isto? Ensinábase nas casas, as nais, Non. na escola? Había unha profesora, unha maestra, que iba polas casas tamén e levaba un aprendiz con ela. Entonces, pois, sí, íbamos. Sí? Todas igual? Todas aprenderon igual? Bueno, eu podo falar? Sí, claro. Eu nací en Beluso, Sí. e dali de 12 anos fun para un taller de costura, que se chamaba Rúa Nova, a profesora era Rosa da Carreira, que xa non está con nós, está noutro sitio, que non diremos todos un día, mandolle un bico. E ali me enseñou a dar as primeiras puntadas. Aquela señora cosía desde a roupa interior hasta o final, o sea que, a ver, interior e exterior. E cosía de todo. Desde un colchón, que se facían xa daquelos colchón de fullaco, non era doble ancho, mesmo onde levaba a costura, onde se añadía, que era estreito, e levaban as aberturas
Despois facíase o colchón de lana, xa o que podía, pero máis o colchón de follaco. E despois se facían, como se chamaban entre nós, as bajeras, as camisas, calzoncillos, brajas, sujatadores, bueno, en fin, etcétera, etcétera. Despois se facía roupa de vestir. A ver, roupa, camisolas, de todo, pantalóns de home, chamábanse a jarrera, non? Jarrera. Os pantalóns de man eran embolsillados con os vivos, cortábase, que me gustaba moito facelos. As chaquetas daquela non había entretelas, había que facer o picado, que, bueno, salía o dedo, o dedo levábalo, non podías enseñar a nadie, tiñalo que esconder, que era horrible, se planchaba con unha plancha de carbón, toda a roupa, a maioría, empezaba a ver luz daquela. E, bueno, despois, moitas cousas, o sea, que foi bonito, non foi bonito, a ver, traballabas moitísimo, pero tampouco non podías pedir aquela xente, aquelas clientes que tiñan, non podías pedir máis, porque non había, era unha miseria. Remendábase moitísimo, a veces querías salir de paseo ao domingo, que se salía por a noite, xa aparecían con pantalón para remendar, e o mellor ainda mollado, pero mirabas que o necesitaba moitísimo, e lle planchabas coa plancha de carbón e lle botabas o remendo, un por encima do outro, dicían, non lle quites a ese, pon outro por encima que non pode ser para que lle dure. E, bueno, pois era unha miseria. Eu cando empecé a coser polas casas, ganaba 20 pesetas, que non che daban para nada, tiñes que vivirte sola, non che daba, pero te mirabas que aquela xente estaba pasando moi mal tamén. E despois 30, despois pasei 50 pesetas, 100 pesetas, 200 pesetas, 300 pesetas, 400 pesetas, me parece que foi onde eu terminei a cousa. Tuve un taller, tuve un taller que tuve en Reparijas, pero a xenta, as persoas que lle iba a coser, querían que lle foras a coser a casa. Entón, era o que decía a miña compañeira, levabas aquelas rapazas, levalas para rematar a man. E, bueno, a vida foi así de dura, con a máquina na cabeza, che vou a aventar, os camiños non son os de hoxe. Tiñas que mirar onde estaba unha pedra para poñer o pé, porque todo eran charcos, os queixámonos, sí, porque claro, miramos outros sitios que están mellores, que melloraron máis, e entre nós non melloraron moito, a ver se hai un dios que mande para lá tamén algo, para lá para Vilusa. E recordo unha vez que viña de Montemogos, e ali marcheime coa máquina, pero ainda aguantei na cabeza, me quedei así coa máquina e dixo, vaya golpazo, pero a máquina, bueno, a tapa, creo que lle pasara algo. E así luchabas todo un día, despois empezaron a ter máquinas con pedal, algunhas personas que se miraban mellor, que os homens marchaban para a altura e ganaban un pouquinho máis de diñeiro. Os homens a ir a marchar, sí. E entón xa compraban unha máquina, había moi pouco, un porcentaje moi pequeno. Ao principio que se aprendía a coser a man ou xa sabía máquinas? Así, no, ti cando fun ao taller de Rosa, chamaban Rosa da Carreira, e empezabanche, as que sabían máis, como Tesiña, que xa estaba que é maior que a min, e empezabanche a dicir, mira, se subrila así, empezabas a subrilar nunha tela, non? Pasando un subrilo. Despois do subrilo empezabas a preparar unha basta, xa coa cinta métrica a medir. Despois de saber todo aquilo, empezabas a preparar algo. E despois dali, os ojales. Empezabas a pôr o ojal. E, bueno, ali facía eso. Esos son os principios. Despois xa se enseñaban ao mellor de lía un tempo, non sei canto, ahora non recordo, porque a cabeza xa está medio desamolada, que se vai facendo maior. Xa se enseñaban como se cortaban, non? A cortar, a aprender o corte, de todo. Empezabas por unha camisa, ainda me acordo como se facían os, poñías unha tela que se cortaba no suelo, nas casas, e, bueno, ali nunha mesa grande que teñamos. A camisa era en pinisa, non levaba manga ningún. Encantábame facer as camisas. Era japonesa. Era japonesa, exactamente, fina. Gracias, corazón. E unha manga japonesa, que aquelas son as máis que me gustaban facer, que eran das persoas maiores, e as bajeras. E, bueno, todo así. Unha chea de recuerdos, claro. De recuerdos que hai así. O pano da cabeza que se lle facía. E facíase tamén como un pano que se cruzaba aquí. Facíase moitas prendas, moitísimas para as persoas maiores daqueles tempos. Vamos a falar de máis cousas, porque eu quero saber tamén a que anos empezaba. Empezaba de moi xoven. Aos 15 anos empecé. Todas supoño que unha idade distinta, pero máis Padre Manuel dixe aprender a coser aos 14 anos, pero xa sabía facer ojales, que miña tía cosía, enseñoume. Xa sabía facer ojales, a subrilar,
E había que subir a man. Despois había as máquinas automáticas que se fan o sisar. Se non hai que subir a man. Aquela xa foi de Antonio. Foi unha ventaxa, claro. Claro. E todas aprenderon tamén os 14 anos, máis ou menos? Os 11 empecé, Os 11 anos. pero aos 14 empecé a coser polas casas da xente. Aos 11 anos compraron unha máquina o ano 50. Nun domingo, acuérdame que ben, un domingo 1º de maio. Fun a ganar 6 pesetas cada día. E a señora que nos enseñou, como di chefa, Rosa da Carreira, a primeira prenda que facíamos era perdonando un calzoncillo. A cortar o calzoncillo e facer. E despois, sobre a marcha, o que poderas. Claro, tuve que aprender, que tampouco non podías estropear unha peza de roupa, que valía moitos cartos, non había cartos para comprala. Todo foi indo, así a vida. E íamos a coser polas casas da xente, por Bueu, por Beluso, por todos lados. Eu son de Beluso, de Santa Iglesia, e así foi tirando sempre. Moi ben. Moi ben. E todas por aí tamén, a esa idade, 11, 14, Sí, de todas 12. De 12, salindo do colegio xa fun para coser. Pa un taller e aprender a subrilar, despois ojales, e dai xa fomos tirando, pero tamén calzoncillos, bragas, sujetadores, de todo, tamén empezando polo pequeno. E isto porque se facía na casa, quero dicir, Porque non había porque era un oficio xa para No, ganar pero a vida. o que quixeras compralo non había nada a vender. Claro. Todo tiña que ser feito. Non había nada a vender como hai Pero hoxe. vos comenzastes porque veíades unha saída económica, non? Para gañar a vida. No, é que a mí gustábame, Por gusto. por gusto. Sí. Había unha tradición tamén. Exactamente, xa fixen labores no colegio, porque xa me gustaba. Porque había que hacer algo, había que ir a algún sitio. Verdad? Al salir de la escuela, tú tenías que hacer alguna cosa. Daquela, perdón, eran os estudios que tiñamos. Eran os estudios que... O que podía ir todos os O que podía ir a coser, que non era todo. Porque moitas... O que podía ir, moitas tiñan que ir para a fábrica Sí. ou a axudarlle no campo a calquera, ou así. As que íbamos a coser éramos privilegiadas. Éramos privilegiadas, Sí. Meu pai quería me levar para as veigas, que levou a todas as veigas. A miña irmã a máis bella traballaba como un home. Pero eu fui privilegiada que fui a coser. Pero tamén non pasaba mal, Porque de porque... Loriña, pobre. Mi madre... Estamos dicindo que era un pouco un privilegio. Sí, sí, Tamén falades que tiña cousas que che as costas, supoño, estar sentada ou algo, o dedo que me dicías antes, non? Viñamos dobladas da espalda. Corría cando salía de lito de cuñada no inverno. No verano ainda pasaba, pero no inverno... Eu quedei viuda con 33 anos. 33 ou 34, ahora mesmo non sei. Eu simplemente moitos anos viví da costura. Eu vivía da costura, pero non había outra cousa. Bueno, Pero a mínima. Vos que traballades, contade un pouco así cada unha, non? A súa experiencia. Sí. Vostede traballaba para vostede, nun taller, como facía? Eu traballaba polas casas tamén, Eso todas. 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 eu últimamente o taller, antes polas casas, despois o taller. O primeiro todas andaban polas casas. Sí. Contadme un pouco como era iso, como era o de andar polos camiños, coa máquina. Tiña que ser duro tamén. É moi duro, porque pesaba, esas máquinas pesan Eran como 25 esta. kilos. Como esta. Sí, eran Tanto máis pesa? 25 kilos. Caramba, ainda chega. Eu viña de Bon a Bueu, 7 kilómetros. Ajá. Por E iba a comer a casa. E viña outros ás 3 e marchaba ás 7. E cando meu marido estaba na casa, salíame a esperar para axudarme a levar a máquina. Porque estar todo o día así, Claro. e por encima ir para a casa con esa carga na cabeza era fatal. E parece que non, pero chega, porque no inverno ainda tal, pero no verán de sol a sol e veña, dalle que te pego, dalle que te pego, dalle que te pego. E os camiños non eran os de agora, que E decíamos os antes, camiños non? non eran os de agora, Eran nin camiños había, de monte, supoño. nin había luces polos había. camiños, nin tiñas que, bueno, unha penuria, pero, gracias a Dios, a xente nunca viveu tan tranquila, nin se quiso tanto, porque obra non hai cariño, non, é de verdad. Daquela era outra cousa, A agora son xente outros tempos. éramos máis tranquilos,
divertíamos, tiñamos tempo para todo. Porque me falan de que andaban coa máquina polos camiños dun lado para outro. Supoño que tiñan que ir a traballar ás casas da xente, de onde lles chamaban. Onde me chamaban? Sempre onde chamaban. Pero, había xente de cartos que había que traballar nas súas casas ou era xente normal? Xente normal. Antes la gente tenía poco dinero. Yo no puedo hablar que estoy afónica, pero la gente tenía poco dinero. Yo cuando empecé tenía 13 años y me venían a buscar la máquina a casa. Sí, trabajé muchos años sin corte, sin nada. A trabajar lo que uno sabía. Después cuando tuve las niñas, cuando me casé y tuve las niñas, tuve que dejar de ir a trabajar por las casas porque no podía con las dos niñas pequeñas. Y fue cuando empecé a coser en casa. Y luego puse un taller, fui al corte a una academia a Vigo, cogí título, lo di corte, di título y de todo, pero más tarde. Pero cuando empecé que me venían a buscar la máquina a casa porque yo no sé si podía con ella. E cando había que ir tamén a as casas de xente rica, supoño, que tamén chamaban, ou... Había de todo, non? Me daban de comer tamén, a mí comido. Sí? Sí, en alguna casa, me daban de comer. Había de todo, xente rica e xente pobre. O que pasa que a veces cadrabache dir 2 días ou 3 á mesma casa. Pero outras veces cadrabache dir un día a un lado, outro día a outro. Tiñes que vir de Bon a Bueu. E de Bueu outra vez coa máquina para Bon. E ao mellor no outro día seguinte ibas a outro lado, a Rúa Nova, a Cabalo, onde fora coa máquina. Pero se che cadraba mellor ir 2 días ou 3 á mesma casa, pois deixábala ali, xa. A noite viñas ti... Viñas ti sen a máquina? Si, viñas deliberada. Agora ben, o día que tiñas que ibas por un día solo, tiñas que levar a máquina a mañán, baixar por aí por as lasas da pradeira, que aquilo era un inferno. E logo despois, a noite, había que leválo outra vez. E si, sucesivamente. Tiñan que facer moito camiño, tiñan que ir moi lonxe, así, o máis lonxe que foran. Non, eu hasta Bueu. E máis teño ido a Aldán. Pero en Aldán tiñan máquina. En Aldán, en Vilariño, teño ido tamén, pero tiñan máquina. E sempre andando polos camiños. Si, andando. É unha curiosidade. A Illa de Ons nunca tiveron que ir? Ai, eu non A Illa, sí. Eu teño invernado alá. Invernado alá? Sí, por facer o traballo? E chorar moito. E como era entón a historia? Porque chamábanme para coser porque hai unha festa no Gran que o patrón da illa, San Joaquín. E facían unha festa, e salían da misa maior, e iban todas as mozas a bailar, e os mozos, a ver cal era que ganaba o premio do vestido máis bonito. E collín a fama de que bordaba ben, non é por jabarme, pero todo o que sea de bordar, son a primeira. E porque lle fixera bordados bastantes. E como non quería estar moito tempo na illa, traballaba noite e día. E unha vez caeuse un temporal, Dios mío, eu a mirarme encerrada lá naquela illa, e miraba as luces de Bueu, e dicía, eu que me debe ser unha gaviota e poder voar para Bueu, porque aquí come o mar, un facía un ruido, Dios mío, que eu morría ali. E eles estaban acostumbrados, claro, pero eu viñan a buscar todos os anos, últimamente dicen que non iba jamás. Fixenlle cruz de raio, porque de casada e todo viñan a buscar. Porque os vestidos que faz ti ganan o premio. Ganan o premio, e embaucaban malá, e traballaba noite e día para acabar pronto de non ir alá. E había épocas así de máis traballo? Ou é de menos? Ou era sempre... Bueno, eu tiño tido casas de 2 ou 3 días, teño tido moito, porque se remendaba moito. Facíase moitas sábenas, moitas almohadas, camisóns, bajeras, facíase de todo. Empecé a coser, aprendi a coser de 8 anos con a miña veciña, a de Rosa da Carreira.
vai mamá meteu-me con seña Rosa ou con seña Aurora a craje, fun a outeira a coser, desde Rosa hasta o outeiro, facer jarreras, como di a miña compañeira, facer pantalóns e facer de todo. Pero despois, mamá non podía atender a taberna, que tiña moitas vejas por fora para traballar, entón pus un taller de costura na casa. Pero antes de poñer costura na casa, fui a aprender o corte con chita burra. E diles a rematei todo. Fui un taller, fui coser para cabalo, cantidad de casas, para Rosa, cantidad de casas, e así sempre. Pero cando iba a coser, deitaba a 12 da noite, a costura para rapazas, e levantaba a 6 da mañán. E día usted, por qué? Porque tiña que traer a 4 vacas. E veña medir o leite, 4 leiteiras na cabeza, 10 litros cada leiteira, e veña despachar outra na man por rapaciños que acababan de nacer, que era unha vaca sola por rapaciños. Meus pais iban ao mar, meu pai iba ao mar, e eu ia escoller a nécora a 6 da mañán, veña a coller o pitura a 7 da mañán para marchar a vieja a vendela. Iba a vender a vieja nécora, chegaba a casa, facía comida para os homens que comían na nosa casa, que eran obreros das carreteras e traballan por fora, e facía comida, porque chegaba e mamá, bueno, ti facía comida dentro dos homens que eu marcho para traballar para a vieja. E así foi. E así foi sempre hasta que me casei. Muito traballinho pasei. Caseime, tuve 2 fillos, e esos 2 fillos, cando salín da casa de mamá, comigo por río de Ouril a lavar. Cuña unha mantiña, puñase sentadiños naquela mantiña, e veña para casa ali da canagada a lavar. E así foi sempre, hasta que despois fui para casa dunha tía miña, Aurelia. Bueno, antes para casa de tía Aurelia, cosía na casa, na jarteira, cunha máquina onde metía Charo, que para descanso morreu, que a miña máquina, daquela miña nai dou a máquina, que doi a ela. Entón, de limpia, se cosía a máquina de Chara, cunha luz de vela e un candil, ou carburo, a coser na máquina hasta 12 da noite ou altas horas da madrugada. No día miña levantame cedo, mentre os rapazos dormían, frejaba a mitad da casa, que era unha sala como esta. E así sempre, todos os días, ao río, todo canto hai. Bueno, cosía igual. Despois para casa de tía Aurelia, e tamén tuve rapazas, pouquinhas tuve despois, e veña a coser para cabalo, e para cabalo aos rapazes comigo, os 2, que teñan que para a escuela. Iba a vela, comía na casa de miña sogra, e os rapazes comigo. E si, a Rosa tamén, os rapazes comigo, e a todos lados, que a escuela ainda non eran pequenos. E fui meter a escuela, e fui traballando máis fuerte. Despois fixe unha casiña, que é onde vivo agora, e estou bastante tempo, estou agora dela, tuve 2 fillos máis, e agora son 4, e unha filla que tiña daquele 11 anos, se enfermou moi gravemente, e levou para o hospital, estou no hospital 3 meses, no hospital, o mes estuve entre a vida e a morte. E eu cosía, chegaba a casa, e estuve con ela no hospital, día, a mañán e a tarde, e que me quedaba con rapazes, era a miña nai, os 3 que quedaban na casa. Entón, eu viña a casa, preparaba a roupa para levar para o hospital, para hilvanar, pasar fíos, probaba a xente ali a roupa, fixe un vestido a miña filla, chamou a atención, e digo unha enfermerita, fai un vestido, fajocho, veña a tomar medidas, traio o vestido para casa, cortaba na mesma noite, preparaba-o, e no día de mañá levaba para probar. E dali fui cosendo para varias enfermeras, e máis tamén varias enfermas. E así toda a miña vida foi así, traballar e coser, hasta cosía, non tiñamos lavadora, fixe un río dentro do coberto, e ali cosía ou lavaba a roupa hasta as 12 da noite. E mamá, co rapaz, mira a televisión, na miña casa, onde vivo vos. E un día de mañá, levantarme a 6 da mañán, veña a roupa coser, todo canto hai, e dixo, bueno, toda a miña foi así unha esclavitud. E tiña a coser a moña ca máquina navada, collía pituras a 7 da mañán, e viña a coser a máquina lavada. E así, hasta hoxe estou cosendo. Bordando, que eu dije a miña veciña, bordou cantidade, xogo de cama, mantelerías, todo. Fixe as miñas netas, os traxes de primeira comunión, que os tiña aí, se queren ver, me podo enseñar, mostrallos. As outras tamén, supoño, todas máis ou menos casaron, tiveron fillos. Sí, todas. Tiña que ser complicado tamén, o de coser, traballar. Que le falar aquel? Fun de 12 anos a coser, unha rapaza, despois aprendín algo oficio, pero non tiña máquina para coser. Entón, dixeron meus pais, que vou vas agora a facer? Nada. Vamos a escrever a teu irmán, que tiña un irmán en Buenos Aires, e mandoume 1000 pesetas para a máquina. Compramos a máquina, pero ainda valeu 1605. E aquelas 605, tivemos que dar ainda de ver, e despois pagalas como podemos.
E despois cosín, ando ben por fora, ando ben pola Chadiza, ando ben polas Xalxa Baratas, ando ben pola Banda do Río, ando ben na de Lolita Pais, ando ben por todos lados. E así aprendín, fun ganando algo pouco, pero bueno, era o de antes. E así sempre. Hasta que despois non se pudo máis. Despois casei, me tomei uns fillos, e despois vas deixando o oficio, e non se pode. E despois ven outro mundo, había que despois xa se compraba a roupa, xa non se cosía tanto como agora. Agora xa non se cose nada, agora todo está no mercadillo. Pero tamén ando ben arriba e abaixo e arriba, co o lombo. Por la carrasqueira abaixo, tropecei e caín en parina así. Se non amparo, xa facía cachos dela. Eu tamén a rompí unha vez. Ai, de verdade, sí, a vida. Que máis quería falar? A vida de cada un. Bueno, eu xa me gustaba, porque iba ao colegio e tiñamos clase de costura aos jueves pola tarde, 2 horas. E logo xa fixera un mostrario no colegio. Un día era unha cousa que me gustaba demais e a profesora castigoume, de juro que eu había feito na casa e quitóme 2 meses sin poder coller a agulla. Mi madre matoume. E si, fun indo así, de 12 anos fun para o colegio, ou pa Pontaller, éramos polo menos 8 ou 10, que non había siquera moito donde acomodarnos, que non había bancos, e xa non collíamos. E despois, máis tarde, elí aprendín a embolsillar pantalóns de mahón, que me encantaba. Embolsillar, facer pantalóns, encantábame. Facer ojales nas camisas tamén. Pero aprendín tamén toda a roupa negra que se facía, toda se subrilaba con fío blanco. Pero había unha señora que dicía, a mí faime a falda, pero fasma e subrílama con fío negro. Non lle gustaba o blanco no negro. E fun indo así, despois non me encontrei a gusto e fun para outro taller. Fun para outro taller e ela era chavala tamén, e deli a pouco casouse. Pero ali creo que ainda botei 2 anos. E deli xa me salí sola a coser polas casas. Porque ainda sigo cosendo os. E moito. Iso está ben saber. Ainda se cose. Ainda coso os e moito. Os non dou cantidad de cremalleras colocadas. Chándales. Cazadoras. Bueno, non sei. Que esta muller sabio ben. Sí. Verdad? Sinda os sigo a tope. Porque tuve un inverno que pensei que non se daban as cremalleras terminadas. Iso todo de roupa moderna? De roupa comprada, ahora sí. Ahora, claro, a roupa vaquera, máis ben en bolsillas, porque o de dentro ven tan débil, que se rompe moi pronto, e encabezar. Iso faise moitísimo. Que pensan vostedes tamén da roupa que agora que se vende nas tendas, esta roupa moderna? Moi mala. O sea, que de baixa calidad. Moi mala. Sí. A roupa boa hai que pagala moito. Ben moi mala. Se vamos aos mercadillos xa sabemos o que hai, os chinos. Pero o mercadillo só, porque hai tamén cadeas de roupa moi grandes, que non imos a decir nomes, que se traballa en Asia ou en China ou por aí. Que pensan vostedes disso? Esa roupa mala. Roupa moi mala. Mal cosida. Mal traballada e mal Os remates mal. Os remates mal e a tela mala. Sí, a tela mala. A roupa que se facía antes non se daba rota. Supoño que a roupa de antes estaba moito mellor feita. Sí, hombre. De máis calidade, non? De máis calidade, sí, máis calidade. A tela de máis calidade e a confección de máis calidade. O remate, sobre todo os remates, porque agora todo ben. A ver, vostede, que non me falou nada, contame alguna cousa. Teño que contar, porque máis ou menos todos fixemos o mismo. A historia máis ou menos é a mesma. máis ou menos, sí. Pero bueno, cada un ten un pouco tamén o seu que dicir, non? Bueno, tamén eu empecé a ir a coser de 13 anos, a aprender, cunha veciña miña que cosía polas casas, e eu iba de oficiala con ela. E aos 16 anos xa me compraron unha máquina, e xa íbamos as dúas, cada unha con súa máquina na cabeza, e viñamos desde Cela hasta Bueu. Íbamos á Craveira, e íbamos ao Terrón, íbamos a Resille, que na extrema de Ardán, de Marín con Bueu, e íbamos a moitos sitios, pero moi lesos. E claro, pasábamoslo mal, porque os camiños eran, sobre todo no inverno, cando chovía, tiñamos que levar unhas botas de agua.
e máis un impermeable que facía falta, pero non tiñamos. E coa máquina na cabeza, mollábamos a máquina, mollábamos nós, e estábamos todo o día, se nos daban cando íbamos, que nos daban de comer, pois estábamos todo o día molladas a traballar hasta a noite, desde as 9 da mañá hasta as 8 da noite no inverno. E de volta coa máquina na cabeza a chover e ventar o que cadraba. E os camiños todos cheos de agua. E pasámoslo moi mal. Pois todo iso hasta os 25 anos que me casei. Desde 16 hasta os 25 sempre foi ese o meu traballo. E máis axudar na finca de meus pais. E máis nada dos pais da miña compañeira, da miña maestra, quero dicir. E tiñamos que, por exemplo, no tempo da labranza, tiñamos que ir para a Beixa. En vez de ir a coser, íbamos para a Beixa para axudar aos pais dela e máis aos pais meus, sí. E así pasámoslo moi mal. E así sempre. E de casada, pois, tamén fixen un tallerciño na casa, porque logo tuve unha primeira filla, que agora ten 54 anos, e despois tuve outra dali a 7 anos, que agora ten 47. Ainda segue cosendo, ainda segue traballando? Non, agora xa non coso, non. Agora, unha que xa miro pouco, e outra que xa non teño gana nin de coser. Así, algo así na casa ainda fago, pero para nós. Pero do resto non. Diso xa hai tempo que para fora non coso. E así. A ver, quería saber máis cousas. Pois eu tiña 12 anos cando me compraron a máquina. Sí. Meus pais. Custou daquela na do Sarillo, comprárama. Custou daquela 2.500 pesetas. El ganou os cartos aquí de Changuís e dixo, este ano compro xa máquina. Pero un día tiñamos 9 pasos de escala para subir á casa e caeume da cabeza o chan. Saltou todo polo aire e o volante foi en 1000 estillas. Oye, se colocáronme outro e a máquina quedou intacto, non se aquelou máis nada. Inda hoxe traballan, que traballo na roupa vaquera con fío de torzal. E ainda hoxe sigue traballando cunha máquina como esa? Como esa, igualita. Pero ainda hoxe así, é que é un puro ferro. Non rompe nada, non se desgasta nunca. E sigue traballando? E siga traballando, porque coso esa roupa vaquera con fío de torzal, que tiña outra máquina nova, aquilo non o leva. E custou un dineral. Demostrase unha vez máis que o antigo, a calidade... Madre mía. Duran toda a vida. Toda a vida. É que non se desgasta a pesa, ninguna. E a nova non sei cantar se tuven que levar ao taller. Eu pasei como a miña tamén. Tiño 12 anos, comprei unha máquina, meu pai vendeu unha becerra, 1.500 pesetas e comprou a máquina. E na tiña hora que uso nela, guardo nela. E se vai tiña outra, que encima, e valeu 22.000 pesetas daquela, e, bueno, que está fora, sei malísima. Bórdeme, que fai xisase e iso, pero bórdeme fatal. Fai moitos fallos. Se marca ese que ten tantos anos, que 12 anos que me compraron, e tiña 78 anos, botilla conta. E cose como unha seda, como unha seda. Antes falábamos que se ganaban 20 pesetas, 30, 50, servían para servían para a familia, era unha axuda para a casa. Unha axuda para a familia. E miña nai que se vese os cartos de responsos. Todos os días, non me deixas os cartos xunta, mira, polos aí nunha caixa, cando me fajan falta, vou collendo eu. Porque a 6 pesetas cada día, é certo, era como cartos de responsos. Todos os días, e si, cando había máis montón, collíase. E si. Antes, mira, antes era unha miseria, non é agora. Sabe? Claro. E daquela, meus pais tiveron que vender unha vaca para comprar unha máquina. Tamén. Mire, eu ganaba 10 pesetas cada día. E viña a coser unha rejateira aquí de Bueu, xa morreu, e eu digo, perdón. Mira, non se pode pagar. Chava a noite non se pode pagar. Eu, cansada de traballar sin cartos, iba para a casa nela. Chamábame, viña a Bueu, e non pasaba por Santa ela, porque tiña vergonza. En vez de terme ela vergonza a min, tiña eu vergonza a ela.
Mira que me tens que vir a coser tal día. Chegaba a casa, dicía yo a mamá, e dicíame ela, vaite, filliña, vaite, a ver se che paga o atrasado. E a pagaré. E así continuamente. E dicíame mamá, mira, xa chegou. Ti eres costureira das vaíñas. Que cosas de balde máis pos as liñas. Que cosa ela. E morreu sin cobrar unha chica. Pero é triste. É triste, porque viña a traballar con necesidade. E despois de traballar tanto, ir para a casa baldeira. Coas mans. Eso pasaba, había xente que non... Eu onde tiña máis pufos era cando tuve o taller. Tamén eu. Pero nas casas cobrei sempre. Eu tamén. Sempre cobrei. Eu nas casas sempre cobrei. Nas casas sí, pero o taller despois... O taller... Eu, para vivir ben da costura, tuve que ir a coser a Vigo. Eu fui a 2 casas tamén a Vigo, pero... Iba a Vigo a coser a de xente de ter. Cordera. Iba o lunes no primeiro coche ás 7 da mañá e viña o sábado á noite en todo, no último barco. Toda a semana encerrada a coser. Pero viña cos cartos na man. Eli comía, dormía, dábame de comer a dormir e dou unha vida. Despois caseime e tuve unhas casas moi boas aquí en Bueu, Antonio Cerviño, e aquí tiña Mancia Cabanillas, e máis a Piuja, a señora Elena, que me daban traballo todas as semanas, todos os días. Que me dou a vida. Senón, eu non podía coser para matar a fame, porque había máis pufos, outra cousa. Houbo traballo? Moita miseria. Houbo miseria. Pero Claro. notase o cambio, notase a evolución de como se traballaba antiguamente, e como se foi traballando máis adiante, máis agora. Antes era un trabajo, non había agua en casa, non había cocinas, porque era de 3 pies, de trepia. Había que ir al río, y ahora hay de todo en casa, no se puede comparar el trabajo. Me casé con 19 años, y mi vida lleva un cambio como del agua al vino. Porque yo cuando cosía, que estaba soltera, era una señorita. Trabajaba mucho, muchas horas, pero solo aquel trabajo. Pero cuando me casé, le tenía que llevar la comida a mi marido a Santa Cruz, porque trabajaba en Aldán, y por ahí, que era albañil. Llevarle la comida, tocaba el grifo de Masó, corre para abajo, poner el cesto y marchar para coser. A la noche, ir a lavar la ropa cuando tuve el niño, a lavar la ropita del niño de noche. Bueno, llevé un cambio, pero como del agua al vino. E Ifigenia, a ver, que estou escoitando falar moito. Dixeron que você tivo un taller tamén. Tuve un taller de moitas rapazas, moitísimas. As fotos que lle dei tiña algunhas, pero tuve moitas máis, moitas. E conteme como foi iso de montar o taller e ter tantas... Pois mira, eu aprendi a coser como a Nora dix. Vim aos 14 anos para Bueu. Pero se a miña tía que cosía tiña unha máquina Singer, xa me enseñara a facer hojares e a coser bastas, esa sabía algo. Estuve 3 anos aprendendo en Bueu, despois puse un taller na casa. Despois chamoume Manuela para ter o taller en compañía con ela, e tuvémolo. Pero despois, dixenme 2 veciñas que lle cosía, era Flor e a Marciña Laura. Fina, ponte na casa a coser fina, cando xa traballar para Maladís, acabar co vida a vir de Bueu de noite. E que viñamos ás 11, un día ás 3 da mañán, Loliña Barralla máis eu, Loliña Barralla na máquina de tejer. E eu a coser, cos rapaces, claro. Mamá dixo ela, non, vou xa facer un cuarto na casa, e poste na casa a coser. Pero non vou ter traballo, mamá. E puxe o taller. E sobroume que facer, tiña razón as señoras aquelas que me dicían, sobrou, me collía todo cando me viña, todo. Non deixaba ir nada. E tiña rapazas así, xa non quería tantas, Dios mío. Porque a veces, un día dixelle eu, ai, Dios mío, esta semana que temos que facer 12 vestidos, como vamos a facer? Empezame unha, fui gerita. Usted corta roupa fina e verá como facemos todo. E fixemos.
Todo. Sí, señor. Porque eran unhas rapazas boas, sabía que era velar, velaban. Pero hoxe non hai, hoxe as rapazas van a estudiar, non van a coser. Non, é verdade. Bueno, daqueles tempos deixaban, Eu tuve rapazas a coser comigo e deixaban porque non daba, Ai, non daba, claro, e tiñan que ir a non traballar. podía, non había medios, sí, señor. Non había os medios de hoxe, xa sabemos. E vostedes cotizaron tamén a Seguridade Social por este traballo? Nada, Bueno, eu Nada. coticei por conta propia, eu sei. Vostede cotizou? Sí, coticei por conta propia. Porque ademais tiña o taller, supoño, tamén. Por autónomos coticei. Por autónomos. Para agraria. E cobre Vostede por... tamén. Non, por la agraria non. Eu coticei porque despois tuve un comercio e despois ali coticei, claro. O sea, aí Xa foi, a ver, xa foi outra etapa da miña vida. Claro. O sea, hasta aquela época cosía. E despois de casada, eu caseime de 23 anos e bueno, estuve hasta 30 e tantos, cosendo. E despois a outra etapa da miña vida xa foi, tuve un comercio e bueno, vindín de todo ali tamén. Era un Corte Inglés pequeno. Claro, realmente estamos falando aquí máis ou menos 3 personas de 12. Foi moito traballo durante moitos anos. Sí. Ese traballo ninguén o ten en conta agora. Non, ese traballo nada. Nin pensión, nin nada. Ni nos obligaba a cotizar, ni nada, era un mundo así medio... Claro. Unha inquisición, como dicían os vellos de Porque antes. os anos que estuve nada Manoladiz cosendo, se cotizaron por min, xa non tiña que cotizar, porque estuve moitos anos. Claro. A mí o que máis me gustaba das casas eran a lareira que tiñan. No inverno, cando me poñía na cociña, encantábame, non? Claro, porque había calor. Porque había calor, senón Claro. salías das casas que non sabías poñer os pés no suelo. Aquilo era horrible. Eu corría para canseiro frío. Cando chegaba a casa, e dicía, a ver, vente, ponte a comer. Xa non teño ganas de comer, traía un frío, tiña o estómago encollido. Do frío que pasaban na casa no inverno, era moitísimo. Eu era máis que botaba de menos, era calor, o sea que botaba moito. Claro. Moitísimo. Ás 6 da mañá, eu xa estaba na vieja cos xornaleiras, a cavar no millo. Ás 6 da mañá. E despois, as horas aquelas que facíamos, mas almorzábamos, e depois para a casa. Todo o mundo. Ás 6 da mañá, porque antes cavaba-se o millo. Agora non. Agora hai outro tempo e xa non se cava. A ver, contádeme un pouco, creo que me contades un pouco, falábamos das máquinas, que aínda seguían cosendo agora, que son unha maravilla, pero cambiou moito o que era o oficio, o traballo de antes, aos materiais que se usan, que se poden usar máis tarde, agora, as máquinas modernas, todo isto cambiou moito. Cambiou moito. Pero, Antes todo se hacía a mano, se sobrilaba, se hacían ojales, todo. Ahora todo lo hace la máquina. A máquina é automática. Brasil ali para arriba, para atrás, para diante, para todo. Todo vai a máquina. Antes había que facer os ojales, había que sobrilar, había que hilvanar, había que facer todo a man. Ahora son a corriente. E agora Poso o pé no pedal, e vai a máquina. A miña filla Ya tena, tuve alguna a alumna corriente. que era más bonita la prenda verla por el revés que por el derecho. Tuve dos que ver la ropa que ellas remataban, verlas por el revés, eran tan bonitas como por el derecho, de tan bonito, de tan finito, que hacían el trabajo de tan bien. Ahora ya no hace falta, ahora sobre la máquina, todo lo hace la máquina. Sobrilar a mano llevaba mucho tiempo, Sobrila, porque... Mis alumnos deben sobrilar a mano, mientras tuve la máquina esa, pero... E se quitaba el hilo, verdad, Tesiña? Nós no taller, iso restou nos recordando, cando viña unha peza de lienzo, Claro. que era boba, Claro. e a nosa profesora, Rosa, trataba de quitar os trozos para facer fío. Para facer fío. E se quitaba da mesma tela para hilvanar, hilvanar e para claro. sobrilar. Sí, señor. Porque, claro, canto máis Hai que- económica salir a Aí cousa, está, mellor. máis económica. Me acorda que se quitaba do mahón, cando se facían as garreras e os pantalóns de home, e se quitaba do lienzo que viña bo, do malo non servía que nos rompía. Veña, quitar as tiras de aí que esa tela vale. Esa se quitaba para que dera, para sobrilar e hilvanar. Se acorda eso, Tesiña? Moitísimo. Nos éramos as que lle levábamos o recado que estaban os novios á porta, verdad, Tesiña? Cando estábamos no taller. Así. E dicía, oye, porque pasábamos pola porta e dicía, chámame por Tesiña ou chámame por Juan ou chámame por Pedro. Era así, non, Tesiña? Xa te sei a Tomás? Si non hai nada. Nosotros aquí, nos vamos de campo cando estábamos no taller, eran moitísimas aquí. Debíamos ser, por lo menos, unhas 20 ou 30, non, Tesiña? Parecíamos un nido de víboras. Nos aprendíamos delas. Sí, delas, sí. Éramos terribles, porque na mocedade
Todo lle está ben. Esiña, Sí. se acorda que estábamos no taller e mandamos agua por balcón que por un pouco nos matan? Que nos mandou Lita. Bueno. Contame algunha trasnada, a ver. Bueno, íamos a roubar fruta, Bueno, eso iba eu tamén. unha señora despois veu a dar a queixa á profesora nosa, que doulle o pañuelo colgado ali no jazmín, estaba pelada e nos a rirse, costounos de ir para a casa todas, de castigo. Non te acordas? Entón, Sete nunha cama, Se me están falando moito por aquí, imos un pouco por acá, unha cousa así que lles pasara. Alguna aventura, Xa aventuras moitas, pero xa agora xa se olvidaron. E si, algunha anécdota das rapazas, de cando andaban a aprender a coser, había unha que dunha vez sobreilando picoume un vestido por aquí pola sisa, digo yo, pero tú como hiciste eso, que agora como vamos a hacer? Vaya mujer, como si las uñas anduviera así. La pasaban os chavales da Mile de Cangas pola do Sarillo pa diante e nós desde a ventana non? Porque era a juventude así e meternos así con eles e... Señor, quero que contes o conto cando na carreira abaixo, no taller, viña uns chavales para tomar a medida. O que lle fixestes cando me mandastes tumbar e tiña que o home poñerse dereito para tomar a medida. Contas existe que é moi simpático. Mandabanlle quitar os pantalóns para tomarlle a medida. E dicían, ai non, eu non me deito aí, non quito os pantalóns, que non me tomen a medida. Claro. As nadas facíanse cando non estaba... Eu traía daquel entonces, entraba no taller e fora abaixo a de, como lle chamaban, señora María, a buscar uns pulpos que me mandara Rosa, non? E un trepa dentro e dixo Melita, que che dixeron eses? E dixo eu, mira que pulpo trae esta chavala. E parece que se josearon un pouco, non? Dixen eu a Lita, dixo Melita, ese merece uns caldeiros de aja. E entón as que estaban ali dixeron, veña xa. Entón, collemos os caldeiros de agua, Lita, Titas, fomos arriba, botamos o caldeiro de agua, os novios que tiñan ali estaban esperando por elas. Levaron unha mulladura... Mercedes, a Dovelina. Levaron unha mulladura estas a secarlle despois a roupa, desas perradas que se facían no taller. Pero claro, quen acusaban eran as maiores, e nós que non tiñamos sentido, veña, foron pingando todos, habría ali máis dunha docena deles, non? E un que padecía do corazón, que xa están alá os pobres os dous, dicíame esta, por un pouco matastes a este home, que este home padecía do corazón, como fixetes semejante cousa. E, bueno, dasas perradas tiñamos... Pero as maiores eran as que nos enseñábanos a todo. Enseñábanos a sobrilar, e máis enseñábanos a facer desas cuidadas. A espabilar. Quería saber tamén, hoxe en día, non? Hoxe en día, saben que algunha sigue cosendo e tal, pero supoño que o que é oficio xa non é como antes, xa non hai xente xoven que se quera dedicar a isto, non? Non. Como ven iso vostedes? Non hai. Agora xa non hai. Non hai quen lle poña unha cremallera, nin hai quen lle suba un pantalón, non hai nada, agora non. Hoxe en día xa nadie che trae unha cremallera a cambiar, ni un pantalón a arreglar. Arreglanche no mismo comercio. Donde compras, arreglanche. E se tens que cambiar os botóns ou tens que subir. Onde compras xa che arreglan. Pero esta muller sí que sigue traballando niso, porque traballa para un comercio. É máis justame. É justalle. E onde estea de noite estou a justo. E podes, Chelo. E podes. Porque se estuveras como a mí non podías facer. Eu non teño vista eso. Porque justame. Eu, unha hora que teño libre, justame estar sentado ao meu. E non ter a nadie. Eu sola, non ter a nadie. Eu así ao meu aire, encantada, son feliz. Eu tiña unha cliente ou dúas que sempre cremalleras, e eu me cago nas cremalleras. Pero, madre mía, que traballo, pero sempre. Unha, ala, viña coa cremallera, viña outra con outra cremallera, viña, señaba, últimamente tuve que dicir, mira, non costo máis cremalleras que me rompeu a máquina. E acabei, porque non máis cremalleras, tanto unha clienta como a outra, e deixei. Porque eu as cremalleras non podo. Pero en que pudera, escapáballe sempre. Nas fábricas fanas como menos traballo lle dá. Claro, menos traballo lle dé, terminan. Efectivamente, nas fábricas fan, ao meu xerro tamén lle dan os uniformes, porque nas fábricas é máis para esos uniformes de traballo, como a Jaime, como a estes. Pois danlle pa diante roupa mal confeccionada, é que o pantalón que está ben fabricado
senta ben. Sí. Porque me pasa a mí cando os compro, que tamén son defectuosa. Ahora, se compras un que é barato, que non está ben fabricado, non senta ben, non che queda ben ao corpo. Pois a minha neta me quer a roupa eu, e compra nada. E pois, abuela, toma, aquí como me queda. Si, ai, minha madrinha que traía envasada rapaza. Entón, hai que tomarlle. E cando foi por carnavales tamén comprou un chaleco destes de brillantes e viña a abuela desfacía coserllo. Cando non este a abuela, a ver que... Porque a miña nai tamén me cose e tal, pero cando non este a ela, a ver que me fai a mí. Porque aos homes a coser ainda non se ensinaron, nin antes nin agora. Unha última preguntiña, e por favor, que me fale todo o mundo, unha por unha, que queira, sí? E que diga o que pensa. Que pensan vostedes da homenaxe que se lles fai este ano por parte da Concellería de Igualdade? Que lles parece esta homenaxe que se lle fai ás costureiras? Ben, que se reconoza. Penso que sí, que está ben. Que se reconoza ese traballo. Porque eu penso que é un traballo, agora que estivemos falando xa que un ratiño, é un traballo que, bueno, fixeron durante moitos anos. Era a última que facían homenaje, porque foron as atadeiras, foron as cantando no campo, foron todas menos as costureiras. Xa lles tocaba. A ver, agora tocou as costureiras, quen máis vai a vir agora? Nada, pero máis. Nada máis. Porque eu penso que foi un traballo que levaron moitos anos, moito traballo, está ben que por lo menos un recoñecemento, non? Conteme un pouco que pensan vostedes. Todas estas cosas que hacen son bonitas e son buenas. Eso es bonito. Un reconocimiento ao traballo pasado. Por lo menos quero agradecerles o momento que tiveron, que compartieron conmigo. Estou moi agradecido a que estiveran conmigo. Hai algunha que non me fixo moito caso, que falaba moito por aí. Pero bueno, pero que moi ben, moitísimas gracias a todas. A pena que non viñeran moitas en Viruso, Carmiña de Juan, moitas... Si, moitas... María Cullerei. A moita xente que quedou sin vir. E aquí en Bueu tantas que hai, que non venimos máis que dos. En Bueu tantas xente que Se o pasaron ben, eu Sí. Porque estuvo maldito que non lo quite, ¿eh? Eso se verá. Pues nada, muchísimas gracias. Ya pueden ir levantando, si se quieren. Un aplauso para ustedes. Na puerta se ¿vale? Veñan por aquí. Costureiriña bonita, dime dónde te lo niño. Costureiriña bonita, dime dónde te lo niño. Cariño, cariño. Vas falando todo o rato, agora se vas a escuchar. Costureiriña bonita, donde guarda los molinos. Costureiriña bonita, donde guarda los melinos. Teños na hucha guardado un chansillo para comer os domingos. Teños na hucha guardado un chansillo para comer os domingos. O amor da costureiriña era papel e mollouse.